A Brigada de Obras do Concello de Carballedo está a traballar estes días nas piscinas municipais. Están levantando o muro que rodea a finca. Tamén se encargan de rematar o recubrimento de madeira da zona do solarium e tamén lles toca poñer as pezas dos vestiarios. Rematan as obras de reconstrucción das instalacións de baño que empezaron co obradoiro Penaventoso, que non deu acabado totalmente co proxecto no ano que durou o curso de formación, polo que é a Brigada Municipal do Concello quen finalizará as mesmas. O obradoiro de emprego quedaron uns pequenos retoques, o que a obra fundamental no seu momento fixose, e agora nos estamos dándolle, acabando realmente, dándolle os pequenos retoques, e non estamos facendo outra cousa máis que rematar o proxecto previamente iniciado, que quedaron pequenas cousas, e é o que estamos facendo. Está precisamente aí, entre outras cousas, traballando a Brigada de Obras para que eso, se remate. O básico estaba feito, como podedes comprobar no seu momento, porque quedan pequenas cousas que hai que rematar. E levamos xa uns días aí traballando. Esperemos rematarla pronto, porque ainda quedan alguna que outra cousa. O que nos leva a preguntar se as piscinas municipais de Carballedo estarán listas en funcionamento este verán. Nos vamos a intentarlo, por suposto, pero vamos a probar as piscinas para calquer día, ver como funciona, temos que ver como si realmente quedou todo ben, si funcionan ben, e, bueno, si todo está en orden, efectivamente, se abrirán este verán. Se non, vamos, o que si é verdade é que nós temos todo o interés en que se abran este verán, que para eso están, evidentemente. O que pasa é que hai que probarlas, hai que ver se funcionan ben as depuradoras, hai que ver, porque todo eso, de momento, está sin facer as comprobacións necesarias. Polo que dependerá do resultado das mesmas que os veciños de Carballedo disfruten no verán das instalacións ou non. Así que tanto eles como nós teremos que agardar uns meses máis para sabelo.